A ruta do viño Rías Baixas continúa promocionando os viños e as adegas da nosa contorna por todo o mundo. Nesta ocasión, a ruta, en colaboración co Concello de Cambados, recibiron a unha delegación de 40 profesionais do sector vitivinícola das vilas portuguesas de Melgaço e Monção, unha oportunidade para unir lazos e potenciar o sector. Aproveitar sinerxias, aproveitar experiencias, establecer aqueles nexos de unión e aqueles puntos que nós poidamos aprender deles e eles poidan aprender de nós para darlle un pulo ao enoturismo na rexión, non só aquí na nosa comarca, sino pois toda Galicia, norte de Portugal e incluso o resto de España. Todos temos algo que aportar. Para a ruta do viño Rías Baixas é unha oportunidade de continuar promocionando a súa marca. Desde luego que para la Ruta do Viño Rías Baixas ha sido un honor poder hoy contarles a este grupo de compañeros, de colegas del sector enoturístico de Melgaço y de Monção, qué es lo que se hace en la Ruta del Vino Rías Baixas, ¿no? Cómo trabajamos, cómo trabajan todos nuestros asociados en pro del enoturismo, ¿no? Para convertir este maravilloso territorio en un referente en enoturismo a nivel no solo nacional, sino también internacional. En Cambados, a delegación portuguesa visitou as adegas Martín Códax e Lagar de Costa, así como diferentes locais hostaleiros como o Parador. Que podrán ver diferentes tipologías de socios con alojamientos, bodegas más pequeñas, bodega más grande, puedan disfrutar, ¿no?, de esa riqueza, de ese patrimonio maravilloso que tiene Rías Baixas, que se quede en sus corazones y que desde luego vuelvan otra vez a poder disfrutarlo, y se conviertan en prescriptores nuestros, ¿no?, que al final es lo importante. O sea que un placer poder haber colaborado con ellos. Os visitantes buscaban aprender da ruta do viño Rías Baixas e potenciar a súa ruta. Dende Portugal destacaron o bo facer de Cambados e a ruta do viño Rías Baixas. É claro que chegar a Cambados significa estar junto do mar e estar da gastronomia galega que bebe muito do mar, mas é também estar junto ao vinho e no centro de Cambados nós respiramos vinho, temos logo ali um conjunto de bodegas extraordinárias onde a gente pode fazer grandes experiências vínicas. A visita destas delegacións permite aumentar a venda dos viños no estranxeiro, así como tamén atraer a máis turistas ás nosas comarcas.